E ollo a polémica do día en Galicia, este motivo causou ata divorcios en Galicia. Non me digas. Ni hortas familiares. Falamos dos pementos de Padrón, se son mellores con rabo ou sen rabo. Rocío, eu levo pouco tempo neste programa, pero estou seguro, polo pouco que che coñezo, que estarás comigo, Rocío. A ver. Estou convencido que os pementos sempre con rabo. Bueno, Antonio. Como que sempre con rabo? Nada de rabos nos pementos. Nada de rabos. Os pementos a min gustame sen rabo e ben torradiños, ben pasados. Pensei que había feeling, pero xa vexo que non. Xa vexo que pouco, Antonio, pouco me coñeces, No. Pero sabes por que como eu os pementos sen rabo? Porque así o din os expertos, os propios produtores de Herbón din que os pementos hai que vendelos co rabo porque así consérvanse mellor, pero despois comelos sen o rabo porque senón amargan. Hoxe estivemos cun deses produtores, con Antonio, o que nos di, e depois tamén estivemos en moitos restaurantes de Padrón. Vimos como os friten, e todos os friten sen o rabo, co cal hai nos que comer sen o rabo. Nada que dicir. Eu creo que a partir de hoxe vaste plantexar comelos sen o rabo, pero tamén che digo, ti se queres, faino como queiras. Compralos tenes que comprar co rabo, xa comelos, come como che dé a gana. Sacando os rabos aos pementos, Maica, de vez en cando volvemos con este debate, con rabo ou sen rabo. Sin rabo, mellor. Bueno, porque dicen que transmite un pouquiño de amargor. Eu cando cheguei aquí, eu son da zona do Rosal, cando cheguei aquí, dixéronme, ali freímos os pementos con rabo. Pero aquí dixéronme, aquí hai que quitarlle o rabo. Bueno, suelen quitarlle o rabo por iso, por o amargar que transmite o aceite. Non realmente, isto non se come. Eu agora xa o deixo a gusto do consumidor. Non quero máis debates. Cada un que o coma como queira. Ese como que come pulpo con picante ou sen picante. Unha bolsa de exemplo de pemento denominación de orixe protexida de Herbón, envasados, pechados, lacrados, porque aquí xa non é o requisito que vai así, e con rabo, claro. E con rabo, claro. Para sacarlle, para ir sin rabo na bolsa, xa tiríamos que ir falar cos de arriba. Co Consello Regulador. Co Consello Regulador ou co AGACAL, que é o que leva todo. Aparte, o que leva a denominación de orixe en todas as partes. O punto de partida ven sendo este. O punto de partida é con rabo. Non sei se lices algo por aí, nos vímolo que mantermoslle o rabo ata o momento de fritilos que axuda a que conserven máis. Isto pode ser así. Home, eu nunca aproveitei. Eu cando isa co rabo na casa xa para fritir. Non sei, había que facer a prueba. Nunca fiches a prova de deixalos co rabo quitado como desde a víspera ou 2 días. No. Se ti, como hostaleira, e seguindo, digamos, os preceptos padroneses, témolo que servir sen rabo, a ti implícache máis traballo, evidentemente se che ven co rabo. Sí, claro. Quanto tempo che pode botar unha das túas traballadoras ou dos teus traballadores sacándolle os rabos aos pementos? Home, tranquilamente, unha hora diaria, mínimo. Sí, depende, claro, o traballo que teñamos e a salida, pero o fin de semana máis tempo. Un restaurante que traballa moito pemento de Herbón ten que ter unha persona exclusivamente para sacarlle o rabo. A ver, realmente se os probas, sin rabo está mellor. É máis gracioso collelos polo rabo, porque a xente é gracioso, pero ricos eu creo que sin rabo. O que está claro que a alegría, Sandra, que nos dá comelo sexa con ou sen é incomparable. Viva o pemento de Herbón, denominación protexida. Sabe,